por toreas nos unían, el único que queda para pagar. Este 25 de novembro, Día Internacional contra a Violencia Machista, queremos unir as nosas enerxías ás de miles de mulleres que alrededor do mundo autoconvócanse para denunciar ao máis profundo rexeitamento das violencias que continuamos vivindo nos nosos corpos de mulleres. Dende aquí, queremos incidir sobre a violencia que se exerce sobre a nosa capacidade de decidir sobre o noso corpo, a nosa sexualidade, a nosa saúde sexual e reproductiva, a nosa liberdade e, en definitiva, na nosa vida. Convocamos a que nosos corpos se ergan, que asuman a conciencia da autonomía para que se xunten con outras mulleres, collan forzas e poidan liberarse das opresións a través do pensamento transgresor. Queremos ser suxeitos libres e exiximos soberanía para poder decidir. O recorte do dereito á interrupción voluntaria do embarazo que promove o goberno quere colonizar de novo os nosos corpos, impedirnos ás mulleres o dereito a decidir e converter a maternidade nun mandato cultural e non nunha elección libre e soberana. Convocamos a que os nosos corpos indignen e actúen cando nos queren negar o dereito a decidir sobre a nosa maternidade. Convocamos a que os nosos corpos sintan a indignación, a incomodidade, a insatisfacción ou desasosego cando se exerce violencia contra eles, cando se exerce violencia contra as negas e as aboas e contra as nosas irmáns mulleres. A pesar de que nos últimos séculos as mulleres temos avanzado na conquista dos nosos dereitos, seguimos padecendo distintas formas de opresión que se expresan no non recoñecemento e desvalorización do noso traballo, do noso tempo, dos nosos saberes, na invisibilidade a través dunha linguaxe sexista que nos exclúe e nos degrada, nas dificultades existentes para a nosa autodeterminación económica, na ocultación das masacres perpetradas contra as mulleres en todas as guerras, nas agresións sexuais, violacións, mutilacións genitais, no feminicidio como expresión máxima da violencia machista, na trata de mulleres con fins de explotación sexual, en definitiva, na negación do dereito á soberanía do noso corpo. O patriarcado se ve empeñado en dominar e controlar o corpo das mulleres. Da brutalidade máis evidente, tense pasado a métodos máis sutis, ou, mellor dito, foron incorporándose novos modos, xa que a brutalidade continúa. Convocamos aos nosos corpos para que, xunto a outras e outros, soñen a utopía de outro mundo que é necesario construir, libre de violencia e de injustizas, porque non é natural, non é bo continuar con tanta dor, medo, impotencia, rabia, tristeza e frustración nos corpos das mulleres polas múltiples violacións que de cotío vivimos. Autoconvocámonos para seguir achegando a construción dun mundo novo, para seguir achegando a construción dunha vida libre de violencias, para xerar a posibilidade da alegría, para a plenitude da vida que desexamos para nós e as futuras xeracións de mulleres.